O século XX, sobre todo nos derradeiros anos, e estes primeiros anos do século XXI, coñecen un impulso das políticas dedicadas ás mulleres en apariencia formidável. Hai un empuxe do feminismo que opera naturalmente como un factor causal determinante, mas, en algúns casos, case que de noite para a mañá, parece que, por parte dos poderes estatuídos, que se decidiu establecer un discurso oficial, convencional ou habitualmente denominado do políticamente correcto, que sería inclusivo, que sería integrador das mulleres e mesmo ponderativo. Entón, este discurso oficial sobre as mulleres tería a súa exteriorización máis patente en datas como o 8 de marzo, o 25 de novembro, ou mesmamente a partir de agora mesmo, en época preelectoral e directamente en campaña electoral. Falaríamos de un repertorio de argumentos que poderíamos resumir neste seguinte catálogo esquemático. As mulleres terían contribuído dunha forma fundamental ao progreso da humanidade, mesmo sendo minoría ou excepción notoria en todos os ámbitos públicos. É dicir, aquí teríamos o discurso da elevación. Sen teremos en conta que tal afirmación non custa nada, que é totalmente gratuita a quen a profere, a quen a di. As mulleres seríamos moi importantes, non se sabe por qué, mas xa digo, con iso non se gasta nada, non hai gasto ningún, é totalmente gratis, e pode actuar, eso sí, como un elemento compensatorio ou como un elemento consolador. Segundo punto, as discriminacións que aínda perduran, sigo a referirme a este discurso oficial, débense a atavismos ou a desaxustes curáveis do funcionamento social actual. De modo de maneira que no século XXI o que se seguiría a viver sería unha continuidade, unha inercia onde existiría un desfasamento entre a normativa e toda a legislación plenamente igualitarista e a realidade material que iría máis lenta. A realidade material, a realidade social, o cambio social correspondente, a realidade doméstica, a realidade salarial, laboral, etc. Vou adiantar xa que no meu xuízo é justamente ao revés. Isto é a propia realidade social, económica, material, en tanto en canto ela é desigual, a que vacía de contido completamente a letra da lei. Se unha lei, unha norma igualitarista pode ser tranquilamente burlada, esquivada ou ignorada, pois fica absolutamente vacua ou inútil na súa prescripción. En terceiro lugar, outro dos principios que se repeten tamén, é enorme o camiño avanzado na cura da segregación feminina, como demostran as leis de paridade ou a legislación contra a denominada violencia de xénero. Referireime despois a como coa legislación atinente á paridade hai un intento, segundo o vexo polo menos, de calear ou de branquear a fachada ou o tellado do edificio, con independencia de que o seu interior, que as súas estancias, se vale a metáfora arquitectónica, pois funcionen adecuadamente. No segundo caso, estamos a falar de legislación específica contra a violencia de xénero que non se me ocorre de ninguna maneira condenar, mas estamos a falar de unha perspectiva ás veces inxenua ou idealista, porque non hai legislación no mundo, por boa que sexa, que erradique en por sí toda unha profundidade de comportamentos sociais, de desaxustes, de violencia estrutural, insisto, por moito boa que sexa esa legislación ou esa normativa. De por parte, que é o que acontece, que para que a letra da lei neste tema en concreto da violencia directa contra as mulleres funcione adecuadamente, deben funcionar, asemade, todos os selos da cadea,
Quero dizer, se hai un teléfono 016, a partir de aí terían que funcionar coa mesma congruencia e coa mesma eficacia todos os mecanismos ou todo o dispositivo de axuda psicolóxica, de intervención policial, xudicial, sobre todo tamén de procura de unha independencia económica, etc. Pero que hai aínda máis, e é que se por un lado se quer combater e por outro lado se alimenta a base de unha cousificación constante da imaxe das propias mulleres, pois entón aí estamos ante un concilio tan difícil como casar a auga e o aceite. Quero dizer, se non se fan campañas directas e moi claras a prol da consecución do posto de traballo feminino, da emancipación económica, e que este posto de traballo non significa en termos salariais unha axuda, senón unha posibilidade real de independencia económica, pois entón, efectivamente, todos os mecanismos de dependencia van seguir existindo. Ben, outro dos pontos deste catálogo, digamos, da política ou do pensamento oficial, pois pasa por subliñar que é fundamental a colaboración das propias mulleres, tanto no relativo a denuncias de maus tratos, canto a se constituíren en emprendedoras activas para mudar en unha situación de inferioridade. Neste ponto hai un valor que no capitalismo non existe. Non existe porque non é, efectivamente, non ten traducción salarial. É o valor tempo. Imaginemos, ou recordemos, mellor dito, como mesmo se chegou a falar de algo que a min me asusta porque me parece unha contradictio in terminis, unha contradicción absoluta. Bancos de tempo. É dizer, o tempo, o capitalismo e as súas axencias nunca pagou en tempo, senón que a tendencia foi cuantificar e regulamentar ao máximo mesmamente o tempo traballado e o tempo pagado. Ben, finalmente, tamén neste discurso é moi importante a chamada educación en valores. Eu adoito sempre utilizar ou gastar a brincadeira de que me parece tamén unha redundancia, porque obviamente a educación non vai ser en vicios. Se a facemos educación en vicios, pois válame Deus, claro, entón xa mellor abrimos un local pornográfico directo. A educación, obviamente, digo eu que será en valores socializantes, en valores humanistas, digo eu, non. Pero, en fin, dice iso para que eles, os valores, se adquiran desde a idade temperá, en orde a adquirir un modelo actitudinal e conductual nos pequenos, nas pequenas, nos rapaces, rapazas, que renove mentes e comportamentos sexistas e alumne un mundo máis igualitario entre homens e mulleres. Aquí vou colocar xa a obxección de que dentro desta educación que adoita chamarse en valores, no meu xuízo polo menos, habría que incluir desde unha idade, desde a infancia primeira, desde unha idade moi temperá, unha represión, e non me asusta a palabra en absoluto, unha represión directa de todas as excrecencias machistas ou de todo o que hai xa de diferenciación no sentido de retracción feminina e a hiperafirmación masculina. E isto deberá ser feito, quero dizer, a represión non é de hábitos malignos, como a represión de tendencias negadoras do outro, como a represión de calquer tentación racista, como a represión da agresión física, forma parte, naturalmente, da propia educación desde os primeiros momentos, de maneira que non só debería actuar en positivo, senón directamente oferecendo unha imaxe totalmente penalizadora de comportamentos ou de actitudes merecentes desta cualificación. Pois ben, vayamos agora, moi esquematicamente, a situar as carencias e as falencias deste discurso que, no meu ver, desde logo, incorre en varias amnesias. Vamos ver, o primeiro ponto. Dase a circunstancia, obviamente, de que as mulleres non contribúen en abstracto á humanidade. Na realidade son a humanidade mesma declinada en feminino.
Non se trata, por tanto, de unha especie de auxiliar ou de axuda. Contribuir ao progreso da humanidade, pois contribúen as científicas e os científicos ben intencionados, ou médicas ou médicos, ou todos os inventos ou todos os descubrimentos que redundan directamente no ben social. Na realidade, todo o que consiste en subliñar o papel dunha muller a título individual debera ir acompasado da consideración da maioría silenciada. Explícome. Hai unha historia que foi considerando paulatinamente as excepcións. Por tanto, unha Hipatia, unha médica, unha física, unha escritora absolutamente inconmutável como Rosalía de Castro, unha matemática, unha inventora, unha premio Nobel, unha médica, unha astronauta, quero dizer, é este numeral. A pregunta realmente está, primeiro, por que son excepcións e a respecto de que, e en segundo lugar, por que se ignora como se construiu a historia. A historia mesmo, non sobre feitos episodios militares de grande relevo, a historia tradicional, senón a historia realizada con instrumental analítico máis moderno, segue a ignorar quen continúa a facer bens, a produción e reproducción doméstica que son indispensables. Na información, na malfadada información que tantas veces nos chega de sucesos absolutamente actuais, por exemplo, a lamentável guerra en Libia. Como se transmite esa información? Nunha situación de guerra en Libia ou en Irak ou en calquer outro lugar onde o imperio está atacando coa súa pouta e o seu vampirismo do petróleo ou do gas, en definitiva, coa voracidade e a impunidade que coñecemos, aí que información hai de quen segue atendendo as franxas de idade que non participan na guerra ou nos enfrentamentos? Nenos, nenas, vellos, vellas, doentes, discapacitados. Quen segue facendo comidas para seguir subsistindo? Quen segue cosendo ou lavando roupas ou comprándoas para que a presentabilidade social de todos os individuos estexa garantida? Quen atende enfermos? Ben, todo isto é a parte de atrás do espello que nunca efectivamente se nomea ou que en todo o que é saber académico continúa oculto en todas as materias. Se realmente quixésemos facer unha historia da literatura iconoclasta, a maneira dun xogo, non digo que sexa o que haxa que facer, pero podría resultar un exercicio mesmo divertido, pois poderíamos chegar a concluir como a lírica amorosa no 90% dos casos está baseada absolutamente no de sempre. Como diría Manuel María, é dicer, o narciso masculino anda detrás de Purita, Purita non o quere, que mala é Purita, ou que boa é Purita, a ver se consigo que me queira. É dizer, como todo hai isto, naturalmente facendo unha caricatura, pero como hai todo un edificio que se dá por universal e que non o é masculino.